Despois de pintar moitas das rúas do casco vello de Vigo, o meu pai dese conta de que faltaba por pintar un dos barrios máis característicos de Vigo, que é o barrio da Ferrería. Entón, decidiu vir co caballete a esta zona. O meu pai fixo tres cuadros desta zona da Ferrería e chamoulles o barrio máis cariñoso. Estamos na plaza de Calatrava. Aquí mi padre pintou o terceiro cadro da serie. Aquí estaba o bar Calicho, agora está na Pinacoteca de Vigo. Tamén estaban aí os bares azul e roxo. No cuadro pode apreciarse pues, o detalle co que meu pai pintaba normalmente as cousas. Poden verse todos as farolas, as barandas, como unha fotografía. Estamos no cruce da rúa Cruz Verde con Abeleira Menéndez. Aquí está o segundo cuadro da serie O Barrio Más Cariñoso. Hai varias das casas que xa non están hoxendía, é unha nova escaleira, pero esta casa da dereita é prácticamente a mesma, simplemente está reformada. Había outro dos bares característicos da zona, Barcelona de Noche, e ali, en esa casa que xa non está, estaba o bar Lichoca. Estamos no principio da rúa Ferrería. Aquí pintou o meu pai o primeiro cadro da serie, do barrio máis cariñoso. Aquí vese o bar La Lichoca, onde agora está a Pinacoteca de Vigo. Outro bar que había nesta esquina, o bar Valle, xa non existe. Varias das mulleres que habitualmente estaban pola zoa á espera de clientes. O doquinado da rúa, que agora cambiou. A idea era caracterizar o barrio tal como era. Entón, eu non creo que houbera ningún outro pintor que pintara estas rúas.